O siempre complicado Rally da Mariña Lucense, tercera prueba de tempada y a cadar varios cambios e distintas división na Copa Totempirelli. Además, esta carrera era de más puntuación do que vai de campeonato. Na Copa Totén A e no Supercampeonato houve unha interesante loita entre Víctor Senra e o de Vincios Alberto Meira, que de novo estiveron moi igualados, con mínimas diferenzas. Foi na primeira pasada por Cervo, onde o piloto de Vincios tiña un furo na roda que acabaría cas opcións de coller a un Senra que de novo se presenta como claro favorito ao campeonato. El primero metro Alberto Meira impuso un ritmo alto, como siempre, que es un, sigo diciendo, tanto él, Jorge Pérez, pilotos rapidísimos, nada, hubo que aguantar o tirón, por la tarde él tuvo un pinchazo, ahí donde fue, se marcó la gran diferencia, a partir de ahí, pues no cometer errores, llegar aquí como líderes es una victoria más. Bueno, ahora llegan los rallies del sur, ¿crees que hay que apretar un poquito más las torcas para que Alberto Meira non gañe o rally? Bueno, apretar pouco máis hai onde apretar, así que vamos ir con esta línea e ir pouco máis tamén pode apretar. Contentos polo ritmo e intentar seguir así para o resto do campeonato e a ver se veñen rallies máis coñecidos por nós para intentar pelesar igual que aquí pola vitoria. Chegan as probas do sur, tanto Pontevedra como sur do condado, crees que podes acadar esa ansiada vitoria? Sí, home, hoxe xa se mirou que gañamos de varios treitos, non foron os pinchazos, habíamos de pelear hasta o final, tíamos o rally ben preparado, Vítor tamén, e bueno, así o que nos fai é mellorar os dous, un ritmo altísimo, e nada, moi contentos. Pero non debemos esquecer o terceiro en discordia nesta carreira, Jorge Pérez, que acudía a proba para probar cousa no seu Skoda de cara a próximas citas, pero que tras o terceiro posto acadado na Mariña Lucense, non descarta tamén seguir de novo o campeonato galego. Saímos aquí con intencións de probar o coche, con os problemas que tuvemos en Larín, pero bueno, viñamos a correr, está claro, os rivales eran bons para medirse. O objetivo era estar máis adiante posible. Bueno, Víctor e Meira os estaban moi rápidos, ele estaba na súa guerra, nos intentamos meter nela, pero bueno, era moi difícil. Tocan dúas carreiras no sur, intentarás estar nelas? Sí, bueno, ahora mismo ven Pontevedra, que é o rally da escudería que estou saindo con eles, ven o sur do condado que é a miña casa, faremos algo desas carreiras, faremos, non sei se as dúas ou unha solo, pero bueno, depois tamén temos o Ribeira Sacra, que é un rally que me gusta moito, entón algúnha máis do galego vai caer, bueno, ao mellor, non sei, ao mellor ainda bastante. Copa Top Ten B e a Gara Pirelli tuvo un claro dominador na Mariña Lucense que, pese a rotura dun palier nun dos tramos e varias viravoltas noutro, non tiña rival na cita luguesa. Falamos de Tinín Iglesias, que tiña a súa primeira victoria cun N5 precedendo a seu pai Tino Iglesias, o que lle remontaba na última sección. E tamén a un Pablo Blanco que cada vez se ve máis cómodo aos mandos do C3 N5. Moi boa actuación de Javier Ramos, que loitaba por posicións de cabeza, pero unha avería deixábao fora de carreira. Vimos que estábamos bastante aí adiante, que marcamos un bo crono, e daí fomos seguindo, salimos no segundo tramo, 2 km, rompemos un palier, pero bueno, tampouco foi que nos afectara moito, que corremos todo o que podíamos. E nada, daí en diante foi indo todo bastante ben, menos aí no penúltimo tramo, creo que foi, que desalineouse o noso coche de atrás, entonces fixamos aí 4 trompos, pero bueno, gracias a RMC, a todo o equipo que temos, que son a hostia, nada. Solventámoslo ben e volvemos a ganar aquí na Mariña.
Da Copa Top Ten C, Daniel Montoto foi líder boa parte da carreira, mantendo a raya incluso aos irmãos Vázquez, que despois sufrían un furo nas rodas como a David Rivas. Precisamente David Rivas era quen asaltaba o liderado xa pola tarde na primeira pasada ao tramo de Cervo, unha plaza que non deixaría hasta o final de carreira. Nos costou moito. Empezamos pola mañá con un Montoto moi fuerte, con Iván Vázquez e irmanos tamén peleando con nós como sempre, entre outros, Raúl Torres tamén estaba aí. Bueno, era un rally que iba a ser riñido. Que pasa que, bueno, o noso coche non se lle daba tan ben os tramos de pola mañá. Sabíamos que a partir de Vicedo que sí que podíamos aproveitar e sacar un pouco de ventaja, e así foi. Ahora tivemos problemas con Brague, nos costou moitísimo, unha penalización na salida, tiñamos que arrancar en saída co coche apagado. É certo, quero dicir, dar as gracias tamén a Montoto, porque no tramo, no penúltimo tramo, empuxounos el e penalizamos, sí. Que gracias a eso, ao mellor, podíamos acabar ou non. Vale. Sendo rivales, ainda así, empuxounos o coche. A Copa Pirelli AMF, Marco San Román situábase en cabeza cun grande ritmo que collía desprevenidos ao resto de participantes. Pese a todo, Álvaro Pérez e César Díaz colocábanse por detrás do piloto do C2, disposto a dar moita batalla hasta que unha avería no radiador obligaba a abandonar o equipo no IES, non así a César Díaz, que se acercaba a tan solo 10 segundos de San Román. Entraba en liza Marcos Maceiras, que a pesar de sufrir problemas mecánicos mantiña o tipo e acercaba posicións. César Díaz seguía reducindo segundos ao crono hasta chegar a estar a tan só 6 segundos, pero San Román xa na segunda pasada por Cervo aplicábase e sentenciaba a carreira, seguido no podio por César Díaz, que daba por boa segunda posición. E a terceira plaza era para Marcos Maceiras, que se fai máis líder do campeonato. Llevamos 2 años trabajando, bueno, pues haciendo todo lo que estaba a nuestra mano, creo que haciendo las cosas bien, y la verdad es que, bueno, pues por unas cosas o por otras parece que nunca se nos ponían las cosas de cara, y bueno, especialmente hoy me gustó ganar así porque, bueno, estaba todo el mundo que tenía que estar aquí, ¿no? A excepción de Diego, que tuvo un problema, pero bueno, sí es verdad que Díaz hoy me hizo correr duro, o sea que me sabré doblemente por la victoria, por la asistencia que es de aquí, y bueno, ya han trabajado mucho en el coche, o sea que mil amores para ellos. Nesta terceira cita da tempada para os xoves pilotos do volante CGA seguíase o mismo curso que as anteriores carreiras. Álvaro Castro collía o liderado marcando distancias xustas con Daniel Anido, que non lle puña as cousas moi fáciles a Castro. No quinto tramo a renda de segundos era de 18, pero cousas das carreiras, Anido debía abandonar por a rotura dun palier nese mismo tramo. Pola tarde, todo transcurría por o mismo camiño. Álvaro Castro e Isidro Rei sumando unha nova victoria por diante dun Alexis Vieitez que pode ser o claro oponente esta tempada. O terceiro escalón do caixón era para David Fernández, que a pesar de algún que outro sobresalto, facíase ca terceira plaza. Parece que lle colliches o tranquillo este do volante FGA. Pois, bueno, a verdade é que sí, estamos moi contentos, pero, bueno, non nos queremos vir arriba, a temporada é moi larga, necesitamos máis vitorias para conseguir o objetivo final, que é vencer, ganar o campeonato,
Bueno, vese o traballo do ano pasado de luchar con Pablo e de aprender de él, e de ir luchando rally a rally e ir aprendendo que rodas montar, bueno, todas esas cousas ahora están dando os seus frutos. Bueno, unha loita moi cerrada con Daniel Anido ao principio, pero despois, bueno, pues problemas para él que o deixaron fora de carreira, xa foi un triunfo un poquinho máis placenteiro para vos. Sí, bueno, a verdade, desde aquí darlle ánimos a todo o equipo de Daniel Anido e o seu copiloto e a súa xente, que son excelentes chavales. É unha pena porque estaban facendo uns tramos moi bons, seguramente nos costaría máis esta vitoria. Bueno, Alexis saleu cun ritmo un poquinho floxo nos primeiros tramos da mañá, despois nós tampouco non cedemos moito. Tras esta prueba, caravana do campeonato galego de rallies cambia de provincia. O rally de Pontevedra acollerá a cuarta prueba desta tempada na que se espera moita loita, xa que os cronos cada vez en cabeza están máis axustados.